A min pareceme que é unha institución fascinante. Digamos que, por ser músico, en concreto director de orquestra, estou habituado a traballar con conxuntos humanos moi diferenciados. Por exemplo, na orquestra temos sección de cordas, de ventos, de percusión, ás veces coro. O conxunto ten que ser equilibrado, ten que poder desenvolver unha especie de polifonía que faga escoitar varias voces moi diferentes nun conxunto armónico. Eu creo que o concello é algo dese estilo. Moitas seccións, un sentido amplo da cultura, tratanse temas, por suposto, que teñen que ver ca lingua, ca historia, ca emigración, ca música, ca arquitectura, co patrimonio, etc., etc., etc. Pero todo isto é un conxunto humano que é un conxunto que fai reflexións, que fai propostas, que eu creo que as fai dende un ámbito do racional e non tanto da paixón. Por iso pareceme que é un instrumento pois moi útil e o que se lle pode sacar moito partido práctico para mellorar o noso entorno. Eu creo que o Consello ten que insistir en estas posibilidades, en dar ideas. Moitas veces decir que facelo non require un orzamento moi grande, simplemente vontade de que os que teñen nestes momentos a decisión que irán colaborar con isto. Non? A min gustame moito unha frase daquela escritora belga fantástica, Marguerite Yourcenar. Ela decía que o día que logremos ser a mala conciencia dos políticos e dos que toman decisións, a batalla está a medio ganar. Na nosa sección hai unha parte moi importante do traballo que se fixo dende moitos anos de tipo teórico. Eso levou o Consello a cadar pois, realizacións tan concretas, por exemplo, como é a creación da Escola Superior de Arte Dramático de Galicia, que ten a súa sede en Vigo. Eso partiu dun estudio moi profundo, moi serio, moi científico da problemática do ensino das artes teatrais, escénicas en xeral, digamos. Despois, claro, hai tamén outra serie de actividades pois, máis tangibles, en este caso pois, máis para escoitar. Despois, houve, por exemplo, traballos puntuais moi interesantes como a de recuperación de figuras do pasado. Algúna delas, aproveitando os 50 anos da morte de Manuel Quiroga, do violinista, pois con algunhas xornadas dedicadas á súa música, a que compuxo él, pero a que compuxeron para él outros compositores da súa época. Eso combinado tamén con unha edición dun catálogo cos índices musicais escritos de todas as súas obras, que se presentou aquí en Pontevedra. E fai un pouco, como teo de outro tema, de que o Consello, eu falei do enorme potencial que ten ter unha sección que admite hasta 15 membros que é xente pois, moi escollida en diferentes ámbitos desa actividade concreta, musical ou teatral. Aí temos xente de diferentes edades. Eu preocupeime de que entrara unha xente relativamente moza, en torno aos 20 moitos, 30 e poucos anos. Creo que tamén na cultura, na música, nas artes dramáticas, nas artes escénicas, é importante tamén a continuidade xeracional. É dicir, que algunha xente, por poñer o caso da música, que hoxe ten 30 anos, desde que empezou a estudiar música en serio, por exemplo, en Galicia tiña xa orquestas profesionais, pero non é o caso da xente que temos máis de 50. Entón, quere dicir que é importante tamén que esta xente saiba porque as cosas son agora dun xeito e como se fixeron en un momento en que a situación cultural, musical, era moi distinta do que é hoxe. A partir de aí, pois si temos en música xente que representa a composición, a interpretación, o ensino, ás veces o ensino combinado ca interpretación musical, por exemplo, alguén que toca ás veces nunha orquestra profesional, porque tamén ensina ese instrumento nun conservatorio superior en Galicia, ou xente da musicoloxía, ou xente da, digamos, de que ten un acercamento cultural á música e humanista, aínda que non sexa músico de profesión.
Entón, aquí ven xente de toda Galicia, creo que a nosa sección de Música e Artes Escénicas é unha das cousas que me comentou o profesor Villares cando fixemos a proposta de integrantes, esta xente de moitos sitos de Galicia que nos dedica o seu tempo, o seu saber, o seu entusiasmo, porque podo afirmar que a xente vive a cultura como algo importante para eles e como que aquilo que é importante para eles é tamén importante compartilo e que os demais o poidan disfrutar tamén. E todo isto dun xeito altruista e desinteresado, o cal é especialmente de agradecer sempre, non? Pero que se xa gratuito non quere dicir que non se xa valioso. Eu insisto na palabra racionalidade, sentidiño que decimos en Galicia, decir, eu creo que a música é a música, é algo que abarca todo, non? E despois eu son partidario de falar de boa música. É dicir, boa música se xa sinfónica, camerística, coral, tradicional, cada cousa ten o seu sitio, non? E ten tamén o seu ámbito. Do mesmo xeito que non poría nun auditorio de concertos música discotequera, tampouco levaría a música de Beethoven a unha discoteca, non? É dicir, cada cousa ten o seu sitio. E despois, eu creo que cada vez a sociedade está, non só a sociedade que escoita, a sociedade musical que interpreta, está máis aberta a estas colaboracións. Por iso, nesta idea de que a música é boa ou non é música, eu creo que cada día a xente é máis proclive a admitir o traballo conxunto da xente que, para simplificar e para entendernos, traballa na música clásica e na xente que fai outro tipo de música. Puxe un exemplo de Manuel de Falla, pero hai moitos na historia de compositores que se inspiraron, por exemplo, na música popular. Bueno, en música, en artes escénicas, hai moito por facer todavía, non? É dicir, para empezar, que a min gustaríame moito que a música estivera moito máis normalizada, que a xente puidera asistir, porque lle resulta moito máis fácil, ahora que hai xa tantos auditorios en toda Galicia, en cidades, en vilas de certa importancia, non? O mesmo para o teatro, que a xente tivera máis ocasión de actuar, o que se fala ás veces de si ten que haber, por exemplo, compañías de teatro residentes en determinados sitios, bueno, pois hai expertos que defenden esta postura. Hai moito que facer. E despois que, pouco a pouco, cheguemos a conclusión de que a música é unha parte importantísima da cultura e da vida, que a nosa vida é moito mellor cando temos música que cando na temos. Eu creo que iso é unha mensaxe que temos que levar á sociedade pouco a pouco para que chegue a ser algo tan natural que nin pensemos en elo porque é algo que o temos asumido na nosa vida práctica.